o que lle mando un agrimoso saúdo desde aquí, vicepresidente, e María Teresa de Vega, bibliotecaria. Estou seguro de que ambos foron que lles lle inculcar a Miguel o amor pola lectura e tamén pola escrita. Fixérono moi ben, e aquí temos hoxe con nós a un escritor consumado barquense de Plaseca. Como deixou dito o noso valdorés ilustre e amigo da alma, José Antonio Gurrelán, necesito volver ao barco cada pouco tempo para encher os pulmóns do aire de Valdeorras, que o pido corpo. Iso mesmo lle pasa ao que acontece a Miguel, que afirma que visitar Valdeorras é volver a casa. Confeso que descoñecía a trayectoria profesional de Miguel e de Miguel. Con todo, unha compañera súa, do Marta Quisera, Serezade Núñez, Sere, vicepresidenta do IAV, vicesecretaria do IAV e actualmente diputada provincial por Valdeorras, xa lle auguraba un futuro de éxito. Aproveito para disculpar, como sabes, está de viaxe e lle transluye. Transcribo literalmente o que me dixo Sere cando eu preguntei como era Miguel. Dixo así. Primeiro, un preámbulo. Dame moita pena non poder estar ao acto de Miguel Garrido. Transmítelle o meu pesar. Pois de neno, o máis ben ver rapaz, que foi cando coincidí con el no instituto, xa era unha bonísima persoa. Compañeiro fiel, inquieto, atento e moi colaborador. Teño un bon recordo dos anos que pasei con el por ser tan próximo e tan atento. Axiña fixemos vidas. El sempre tivo o seu futuro moi claro, e así o demostrou na súa trayectoria desde ben cedo. En definitiva, mente áxil, brillante, como poucas e cercana. Diría que era un humanista dende o neno sen sabelo el mesmo. Fervosas palabras de Sere. Por a miña parte, é obrigado ao cumprimento, ou dito de outro xeito, de ben nacidos e ser agradecidos, que non poida nin deba deixar pasar esta ocasión sen invocar a vosa nai, tamén amiga da alma, pola súa dedicación ao instituto, por seus sabios consellos e por ter queimado as pestanas poñendo en marcha dun xeito racional a rica e extensa biblioteca da nosa asociación da que formaba ela parte como directiva. Como pequena mostra da nosa gratitude, aquí derrumpo o protocolo, como pequena mostra da nosa gratitude, a actual directiva tomou o acordo de poñerlle o seu nome Biblioteca María Teresa de Vega Atene. E xa, rompendo as normas habituais del protocolo que mandan que hai que se algún obsequio hai que dar ao relator se entrega o finalizado do acto, eu quero facelo antes, para non romper despois a presentación da noite líquida. Está feito en madera de Castiñeiro de Rullá, por as hábiles mans de artesanía en xebre de Viloira, grabado con todo o cariño, porque ademais apreciaba moito a tua nai, así vos fixeron saber. Pronto vos entregaremos outra placa, porque en principio non vimos a contar de que eres aproximados. A dedicatoria é a seguinte: Instituto de Estudios Valdeorreses, Biblioteca María Teresa de Vega Jiménez, lembrando a platea, os seus fillos con agarimo, o barco 13 de marzo. Quero que la entregue, secretario.